Bueno, moi bo día a todos. Como sabedes, hoxe bueno, son Ana Seijas, vicevoceira de En Marea. Estuve acompañada por Gonzalo Rodríguez, que é membro do Consello e tamén compañeiro da coordinadora. E hoxe vimos a presentarvos o que será o programa para o plenario do próximo sábado, día 15, donde usaremos o lema de a suma do común. Repartiremos un pouco a intervención de hoxe en dúas partes. El primeiro explicará un pouco as cousas de logística, de intendencia, de como está organizado o plenario, e despois eu pasarei a comentarvos un pouco os bloques temáticos no que distribuimos o día. Bos días, gracias por asistir. Os datos así básicos do plenario sabedes xa que se vai a celebrar no Pazo de Congresos de Santiago de Compostela. Ao longo destes días e como consecuencia dos debates que se foron xerando, hai 200 novos inscritos e inscritas en Marea, e esta é unha gran noticia. Creo que este debate aberto e plural que se está tendo lugar en estes momentos está animando a participación. A xente ten ganas de ser escoitada, a xente ten ganas de propoñer cousas e de falar, e estamos en un animando un movimento crecente, como decía, se materializa en 200 persoas novas que se animan a participar en Marea. E isto é unha expresión tamén de ese lema que adoptamos para este plenario, que é a suma do común. Isto é o que ten que definir en Marea, este é o lugar a donde nos diriximos, este é o xeto de traballo para os próximos meses, que é materializar ese espacio común, ir abolindo progresivamente estes espacios das partes, ir creando cada vez máis ese espacio colectivo, ese espacio compartido, ese proxecto común, ese proxecto que nos permita superar ese mal característico da esquerda, que foi tradicionalmente fragmentarse. Esa é a idea que vemos defendendo desde fai moito tempo da acumulación de forzas, traballar conxuntamente, traballar sobre a base de aquelo enorme que nos une, e abrir debates plurais que nos permitan construir positivamente esas alternativas aos gobernos e as políticas neoliberais. Por tanto, a gran idea forza para este Congreso é a suma do común, o énfase de aquilo que nos une, o énfase do colectivo, o énfase do espacio compartido. Bien. Pois xa centrándonos un pouco no que é o programa do plenario, haberá un día longo por diante, con unha xornada de mañá e outra de tarde, e en primeiro lugar será un bloque que estará destiñado á rendición de contas. Bueno, como sabedes, estamos obrigados con todas as inscritas polos nosos documentos constituintes de que os grupos, tanto o grupo do Congreso como o grupo parlamentar, dean contas ante a Asamblea, ante o plenario, e tamén se fará unha rendición de contas do propio Consello, e iso constituirá o aspecto central do primeiro bloque, que é o bloque de rendición de contas. Un segundo bloque será un bloque político, que para eso estamos aquí, para dar unha alternativa a este país, e aí debateremos, pois se dará conta dese documento político, da tese que presentamos, falarase de feminismos, plantexarase o debate que se dou xa durante estes meses dentro da organización sobre maternidade subrogada. Haberá unha ponencia sobre financiamento autonómico de carácter máis dentro do ámbito económico, e tamén presentaremos ou debateremos entre todas cal é o modelo de infraestructuras que queremos para o país. E isto serán os relatorios políticos que centren a segunda parte da mañá do sábado. Xa pola tarde pasaríamos a parte do organizativo, e aí debateremos os regulamentos que tamén tiñamos obriga como Consello de traballar neles e dar traslado en este plenario a toda a organización. Aí trataremos non só do regulamento do Consello, sino tamén do regulamento da coordinadora. E falaremos da relación de Marea coas mareas locais e da carta financiera.
Y bueno, esto es un poco programa de todo día. Sabemos que pues bastante denso, pero es cierto que en este momento no que estamos poniendo a andar a organización, pues hay una serie de cuestiones que en el próximo plenario ya estarán resueltas, pero que ahora estamos obligados a incluirlas en la orden del día y por eso o de que todo esto se sea tan, tan ajustado, ¿no? De todos modos, como sabedes, os documentos estaban xa eran coñecidos por todas as inscritas. O que se fixo no día de onte foi unha reunión do Consello para ditaminar as enmendas que houbo aos documentos que presentou o Consello como teses oficiais e agora mesmo xa están ditaminados e, bueno, pois esperamos ter un gran día de debate, de construir e de sumar no común, como é o lema que nos vai a reunir a todas as inscritas o sábado para fortalecer a organización e para crear esa alternativa de cambio que todas desexamos. Dos mil cuatrocentas aproximadamente, inscrito arriba, inscrito abaixo. No sé decir ahora mismo a cifra exacta, pero era unas 2.400. En este bloque de remisión de contas ya te has confirmado que los diputados del Congreso van a aparecer o todavía no? Bueno, os diputados do Congreso van a rendir contas ante toda a organización, non é unha cuestión que rindan contas ante o Consello ou ante a coordinadora. Esperamos que así seña. Así o mandatan os documentos de Vigo e, bueno, eu estou segura de que si non poden estar presentes por calquera circunstancia todo o grupo, pero seguramente que algún dos compañeiros que están no grupo confederal cumplindo con este mandato virá dar conta do seu traballo que sabemos que foi fructífero e importante para a organización. O que estamos esperando é que reconsideren esa afirmación, tendo en conta que, como ben decía Ana, é o que establece o Regulamento de Vigo. Se rendirán contas ante os inscritos no máximo órgano de Marea, que é o plenario. Por tanto, o que esperamos é que finalmente se materialice esa exixencia regulamentaria de informar do traballo que se fixo, que, como decimos, é frutífero, é positivo, e, ademais, é unha idea que materializa aquilo que moitas veces dixemos de mandar obedecendo. Entonces hai que recoller, escoitar, moitas veces escoitamos falar de escoitar a xente, no caso de En Marea, a xente se escoita no máximo órgano de representación de En Marea, que é o plenario. Por tanto, esperamos que reconsideren esa posición e fagan o esforzo de acudir ao plenario de Santiago co resto dos inscritos e as inscritas. Sí, en relación ás enmendas presentadas polos críticos, aceptaron todas, todas, como está esa estructura? Onte foi o ditamen e a nosa vontade foi integrar. De feito, a maior parte delas foron integradas ou se vai a realizar unha transacción. Son moi pouquiñas aquelas cousas que xa non foron aceptadas e nas que pode haber pois algunha cuestión que resolver, que buscarlle outra redacción, pero realmente, como comentábamos ao principio, a suma do común se trata de integralo todo e, ademais, que non había grandes diferenzas entre os documentos, sino que, bueno, pois había cuestións que estaban igual menos especificadas nas teses e que algunha xente pois quería engadir matizas e demais e non houbo, a verdade que non houbo ningún problema no ditamen e que a vontade é totalmente integradora e penso que así vai a ser. Se que a emenda dos críticos de establecer unha portografía rotatoria entre 2.000 e un home cada 6 meses, é dicir, que insisten na iglesia e a do primeiro plenario, vai a ser debatida e votada?
Porque, a ver, hai unha cuestión moi evidente e é que esa portavoz, no fondo desa cuestión tampouco hai diferenzas. De feito, eu son viceboceira desta organización, o sea, a realidade é que non hai unha voceiría única, sino que de feito na organización xa estamos traballando de xito colexiado, eu levo as cuestións máis políticas, Victoria Esteban leva as cuestións orgánicas e Luís Villares pois leva unhas cuestións máis xeral e que non estén encaixadas un pouco nesas dous ámbitos que acabo de relatar, non? En canto á rotatoriedade ou non, pois podemos igual debater sobre se é precisa esa rotatoriedade ou se ten un reparto como que acabo de mostrar e traballando en ese sentido xa dentro da organización se é preciso compartimentar ou establecer tempos ou non, pero bueno, creo que eso agora mesmo coa posta en marcha da propia organización está demostrado que tampouco é algo que nos separe. Entonces creo que incluso iso non debe de dar maiores problemas. En todo caso, ahora de entendernos, vamos. En todo caso, en Marea ten 5 portavoces. 5. 5. Ten un portavoz parlamentario, 2 viceportavoces parlamentarios, un portavoz orgánico, 2 portavoces orgánicos máis, 5 portavoces. Por tanto, a idea que se trataba de defender de que trasladar a pluralidade de Marea a través das viceportavocías, creo que é unha idea que está claramente lograda. Obviamente, unha organización que non se sea capaz de aprender é unha organización que está morta, é unha organización que non é capaz de cambiar, é unha organización que non é capaz de innovar e nós temos que estar dispostos a aprender e a pulir os mecanismos, pero tratando de identificar qual é a función que queremos cubrir. Se a función é demostrar a pluralidade a través de esta diversidade de persoas que ocupan funcións de portavocía, nós temos 5 ao marxen de os grupos de traballo que nos que unha persona de ese grupo exerce de portavoz dos resultados de ese grupo. Por tanto, como mínimo, esa función de pluralidade eu creo que está máis lograda que en ningún outro lugar que eu coñeza. Si, sí, para un espazo de encontro, polo que estou escoltando é a súa intención, pero entón entendo que non hai ningún medo porque ese rebumbio de declaracións de ira, máis pois, dunha posible ruptura ou demais, non? Este sábado. Non. Porque, bueno, falan dun espazo de encontro, pero si sí, é verdade que declaracións públicas de varios membros que, bueno, evidentemente non son rupturistas, pero que si sí deixan claro unha diferenza ou mellor de pareceres en determinadas cuestións. Sí, bueno, eso é lógico. Nos, non somos un partido clásico, non nos cansamos de repetilo. Sempre falamos de espazo político. Entonces é un espazo plural e diverso. E precisamente nos congresos ou nos plenarios ou na reunión de todas as inscritas o que pretendemos é avanzar. E para avanzar temos que partir de posicións diferentes, de pequenos matices que son os que fan crecer a organización. Eso é innegable, pero efectivamente non vemos ningunha cuestión que poida complicar o avance da organización nin a consolidación de ningún dos bloques nin dos temas que levamos a debate este sábado. Vamos, creo que vai a ser o ambiente normal de calquera reunión de persoas que traballan xuntas no ámbito político para construir unha alternativa. Creo que non lle hai que dar máis importancia que a que ten, e é eso, de pequenos matices e de pequenas posicións que o que fan é sumar e construir a organización.